Bueno, pois moi boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo a esta mesa redonda que leva por título Nunca máis coma fin do réximen fraguián. 16 anos dun vergoñento Consello de Ministros, pois para o cal temos aquí a Jorge Liñeira que vai realizar as tarefas de moderador. A mí me toca de introducir e presentar como anfitrión do espazo no que estamos hoxe, a Xosé Hermida, que é xornalista del País, a Comba Campoy, doutora en Ciencias da Comunicación e parte da equipa do Boletín Contra a Maré, e a José Precedo, xornalista del diario.es. Bueno, é certo que hai momentos que se quedan gravados nas memorias, na memoria colectiva, na memoria da xente. Son normalmente acontecementos que supoñen un cambio, que a lo mellor non somos moi conscientes cando os estamos vivindo, pero sí que ao final son momentos de transformación ás veces social, ás veces persoal. Creo que a traxedia do Prestige é un deses momentos, momentos que quedan nos miolos, no cerebro nese caso dunha xeración ou de varias xeracións, as xeracións que vivimos aquel momento. Creo que todos os coruñeses e todas as coruñesas lembramos aquela tarde de temporal, ou é unha tarde máis de temporal na Coruña, pero a noticia estaba nun edificio da Rúa Real, de aquí da Coruña. Ese temporal provocou a caída dun guindastre e, lamentablemente, dúas veciñas morreron por culpa dese accidente. Estaban os medios de comunicación locais contando aquel lamentable suceso e, de repente, a 7 da tarde xurde outra noticia, que hai un petroleiro que está escorado nas costas de Galicia ou perto das costas de Galicia, que tiña por nome Prestige, e resulta que aquel evento que podía ter rematado en nada, pero resultou ser un evento que definiu a nosa historia recente como país. Foi determinante por moitas cousas. Eu creo que efectivamente foi determinante para o fin dun réximen patrio que era o do fraguismo, pero evidentemente pasaron moitas máis cousas. O chapapote, ese termo que xa na Coruña xa empregábamos moito, porque tiñamos o do Urquiola, o do Marejeo, tivemos moitas oleadas de chapapote, pero aquela negrura que envolveu o país aqueles días sacou a luz, paradóxicamente, unha onda moito máis forte, primeiro de solidariedade e despois de dignidade. De solidariedade porque o movimento popular foi tremendo, todos lembramos esas imaxes dende os mariñeiros sacando coas súas mans o chapapote do mar, ou tantos e tantos voluntarios que nos enfundamos naqueles traxes blancos que repartía Traxa para ir a limpar as costas, pero tamén como un xérmolo dun movimento cidadán, ese movimento do Nunca máis, que desde a óptica actual vemos seguramente como un xérmolo, un inicio do que despois foron outros movimentos como o 15M ou o movimento contra a guerra, é dicir, pola forma de manifestarse. En expresións, repito, ese Nunca máis, ese burla negra que fixo que Galicia saíse á rúa porque se atacaba un dos elementos de idiosincrase do país, que era o mar, as nosas rías, o noso mar. A traxedia do Prestige foi paradigmática en moitas cousas. Outra delas, seguramente, foi o ámbito do xornalismo, porque a medida que o chapapote tinguía as nosas costas, mentras algúns falaban de hilillos de plastilina, pois moitos e moitas das xornalistas do noso país deron unha auténtica lección da profesión. Houbo quen non calou, houbo quen sacou fotografías que foron paradigmáticas e fotografías que aínda temos na mente e que, evidentemente, esa prensa, eses xornalistas que deron esa lección naqueles momentos, contaron a historia real que era a que non querían outros que fosen contados. Esa presión social, esa denuncia mediática, fixo que o goberno de José María Aznar decidise reaccionar. Ese goberno que vemos aí, acompañado do alcalde da cidade naquel tempo, de Francisco Vázquez, que xusto no salón que temos detrás de aquí, esta parede é a parede que colinda este salón de plenos co Salón Dourado do Concello,
donde se celebrou hai xusto 16 anos, o día de hoxe, o 24 de xaneiro de 2003, ese famoso Consello de Ministros onde se aprobou o tamén famoso Plan Galicia. Famoso e seguramente tristemente famoso, e digo eso de tristemente famoso porque seguramente ningunha das medidas anunciadas ali se cumpriu ou cumpriu a súa función. Dos 8 grandes proxectos prometidos, tan só 3 están en execución nestes momentos, que son o Porto Exterior de Punta Langosteira, que realmente non foi aprobado naquel Consello de Ministros, senón foi, a historia xa pode contarse outro día como se retirou ese proxecto do Consello de Ministros e se logrou introducir posteriormente, o AVE a Galicia e o parador de Musía, que disque se cadra rematan este ano. Curiosamente, este Porto Exterior, que debía servir para que non se producise outro suceso semellante nas nosas costas, nunca foi entendido como unha prioridade, nin polo goberno de Aznar, nin parece que polos sucesivos gobernos de España. Porque o Porto Exterior, a Punta Langosteira, que efectivamente está rematado nunha porcentaxe moi alta, segue a día de hoxe sen ter, por exemplo, unha conexión ferroviaria que faga viable económicamente ese porto, pero sí segue hipotecando a cidade da Coruña, a Concello da Coruña, porque, como sabedes, parte dese Porto Exterior financiase con préstamos solicitados pola Autoridade Portuaria da Coruña que levaron e levan a que hoxe este absolutamente afogada esa Autoridade Portuaria da Coruña e a que tamén se mercantilizase os terreos interiores do porto hoxe para pagar esa obra, hipotecando, repito, o futuro urbanístico da nosa cidade. Eu decía que todos os galegos e galegas lembramos onde estábamos cando se coñeceu a traxedia do Prestige, seguramente tamén lembramos onde estábamos o día que se celebrou ese Consello de Ministros, eu lembro perfectamente, eu estaba aí na Mariña protestando pola vergoña que eu sentía daquela, polo que estaba ocorrendo, e ao mesmo tempo lembro que a xente non puidemos entrar na Praza de María Pita aquel día, sino que se nos apartou aos veciños e veciñas do que se estaba facendo. Aquel día, efectivamente, a xente non puido entrar na praza. A praza e o Pazo se separaron unha vez máis. 16 anos despois seguimos demandando que Punta Langosteira sexa unha oportunidade de futuro para a cidade, que non hipoteque a cidade. 16 anos despois, a dignidade que nos trouxo nunca máis o Burla Negra non esmoreceu, por iso o goberno local e a cidade da Coruña teñen claro que a especulación non pode ser a que marque o futuro do borde litoral da nosa cidade, e 16 anos despois estamos na praza porque o goberno local sabe que non hai outro lugar mellor dende o que dirixir o Pazo. Eu quero agradecervos que 16 anos despois dese Consello de Ministros esteades hoxe aquí no Prazo de María Pita falando de dignidade, falando de xornalismo e falando de verdade, de memoria de futuro, e por tanto grazas aos tres, aos catro, grazas a todos vos que estades aí, porque somos testemunhas dese tempo e seguiremos seguide sempre informando e contando o que pasou eses 16 anos posteriores. E, desde logo, grazas a todas as persoas que fan posible a programación deste ciclo, deste máis nunca máis, que, grazas ao cal, hoxe é posible este acto. Así que nada, eu pola miña parte cedoche a palabra para comezar xa o debate. Moitas grazas. Grazas, Xulio. Boa tarde, moitas grazas a todas por estar hoxe aquí nun novo acto do proxecto dunha gran Burla Negra, Creatividade Popular e Memoria do Prestige. Un proxecto que inaugurábamos o 23 de novembro no Auditorio Galicia en Compostela e que vai facendo diferentes actos, palestras, mesas redondas, exposicións ao longo do país. A verdade é que da parte que tiña eu para facer de introducción a nova fichaxe da mesa, o alcalde xa contou parte delo agora. Entón deixáchesme un pouco sin discurso inicial. Nada. Simplemente, sí que me gustaría comentar un pouco sobre algunhas das imaxes que están pasando nas pantallas, non? Esas imaxes forman parte da baralla do Prestige que a xente de Burla Negra fixo no 2003.
Nesta baralla podemos ver a persoeiros como Paco Vázquez ou Joker, que tamén representara a xente da burla negra no seu momento, a plataforma contra a burla negra, ou outros persoeiros como M. Rajoy ou Medalla de Galicia en 2003, Álvarez Cascos. Unha panoplia de armas de destrucción masiva, feitas naipes, nas que tamén podíamos haber atopado algúns daqueles ministros de Aznar que a día de hoxe algúns a pasaron polo presidio, están, non? Son os casos de Eduardo Zaplana, de Jaume Matas ou do artífice dese suposto milagre económico que é Rodrigo Rato. Simplemente engadir algo que dixo Xulio, co que estou moi de acordo co que dixo. O que sí que no proxecto intentamos ter claro é que as mareas negras vividas naquela longa noite do chapapote, ademais de polo desleixo das nosas institucións, foron traídas polas multinacionais, que día tras día transportaban bombas de reloxería polas nosas costas, por frente ás nosas costas. Cun compañeiro do proxecto, que é Daniel López Abel, falamos moi a menudo de algo que nos chama moita atención. O Prestige era un petroleiro monocasco, propiedade dun libio, capitaneado por un grego, asegurado por unha compañía británica, con bandeira das Bahamas, e que transportaba unha carga fretada por unha firma gibraltareña vinculada a unha corporación petroleira ruso e suiza. Polo tanto, estado mínimo diminuído na súa capacidade para enfrontar as contingencias ecolóxicas dun mercado en más de multinacionais sen ningunha responsabilidade social. Para estes temas dos que falaba Xulio e algún máis que engadín eu, acompáñanos hoxe tres persoas que pensamos dende a Asociación Cultural Unha Gran Burla Negra que eran as adecuadas para tratar estes aspectos. E o fichaxe de última hora, Xulio Ferreiro, a quen convido en calquer momento a participar do debate. Ben, vou-vos a presentarla novamente. Comba Campoy, doutora en Ciencias de Comunicación, foi parte do equipo do Boletín contra a Maré, un boletín de contrainformación creado, se non me trabuco, en Aguiño o 14 de decembro de 2002. Moitas grazas por acompañarnos. Ben, máis alonsado de min, José Precedo, actualmente xefe de política del diario.es, anteriormente en El País e na cadena SER, e autor dun libro publicado en 2012, hoxe en día moi de actualidade, Conde Roa, Caso Perdido. Moitas grazas por acompañarnos tamén. Un pouco máis preto de min, Xosé Hermida, licenciado en Filosofía, xornalista do País, dende fai varias décadas, actualmente é xefe de política, Premio Xosé Couso a Liberdade de Expresión no 2017 e autor no ano 2000 dun gran perfil do que nos tempos do Prestige era o conselleiro de Incultura, Educación e Comunicación Social, Pérez Varela. Bueno, moitas grazas ás tres. A primeira pregunta, co que iniciamos este mesa redonda, unha das hipóteses que nos plantexamos no proxecto dunha gran burla negra é como nunca máis foi o primeiro movimento, acontecemento cidadán do século XXI no Estado español, e que todo acontecido alrededor do nunca máis foi a primeira gran brecha ou primeira gran ruptura no muro do réxime do 78. Isto, focalizando a nivel territorial, levaríanos a pregunta de canta importancia credes que tivo o que aconteceu ao redor do nunca máis na finda coñecida como Pax Fraguiana, no 2005, nas autonómicas do xuño do 2005, coa fin do réxime fraguián. Comenzamos polo máis lonsano. José, adiante. Bueno, boas tardes a todos, gracias por vir, boas tardes, alcalde. Eu o que pensaba cando cubríamos esa información ou as cousas que íamos contando máis aló da traxedia e, sobre todo, da xestión controvertida da traxedia e que se iban rachando algunhas das grandes certezas que tiñamos dado por boas no país. De repente, unha parte de Galicia descubriu que ese goberno absolutamente eficaz que nos vendían algúns medios de comunicación non o era tanto, que ese Partido Popular que dende que Fraga voltou a Galicia na reconstrucción tiña unido a todo o que estaba a esquerda do PSOE, liberais conservadores e democristianos, non estaba tan unido como nos contaron,
E tamén rachou con outra das certezas que estaban instaladas de que a sociedade galega era unha sociedade resignada, que máis ou menos aceptaba todo o que lle viña enriba sin cuestionalo demasiado. Esas tres certezas que se racharon co Prestige, eu creo que debilitaron moito o goberno de Manuel Fraga, que por outra banda xa levaba 16 anos gobernando, que tiña un presidente maior e que tiña atrás de sí graves tensións internas por mor precisamente da sucesión de Manuel Fraga, da que se levaba falando bastante tempo. Todo eso xunto, eu creo que axudou a que en 2005 ese goberno, despois de 16 anos de gobernos ininterrumpidos, tivera perdido o poder. E, aínda que moi intelixentemente a propaganda do Partido Popular puxo o acento sobre os resultados electorais de Muxía, onde o PP revalidou a maioría absoluta nas eleccións municipais seguintes, se fai unha lectura máis reposada dos resultados, calquera pode ver que o PP nese momento perdeu casi todo o poder municipal, polo menos nas grandes cidades, e que sufriu unha sangría de votos bastante importante. Despois desas eleccións municipais, as seguintes eleccións foron as eleccións autonómicas, na que por primeira vez, como decíamos antes, Fraga perdeu o poder en dous tempos, non? De maneira, como decían algúns políticos, en diferido. Primeiro o 19 de xuño de 2005 e despois o 26 de xuño de 2005 con ese reconto do voto emigrante en Pontevedra, que foi o que propiciou o cambio político. Entón, por ser breve, se a pregunta é se o Prestige, ou mellor dito, a xestión política do Prestige influiu na fin de ese réxime, a resposta eu creo que debe ser indudablemente sí. Vale, grazas, José. Comentas o caso do pucherazo do Chapapote, non? Nas locais do 2003, o acontecido en Muxía, non? Que nós falamos dese caso como exemplo da aldea potenquiana, non? Como utilizaron eso para vender outros resultados. Comba. Primeiro aquí. Nada, eu antes de nada quería agradecervos, a Jorge especialmente, o terme convidado, porque a verdade, creo que o proxecto é un grande, fundamental exercicio de memoria, e para min o feito de preparar este encontro foi un exercicio de memoria brutal, porque realmente pasaron moitos anos. Foi unha etapa da miña vida que a verdade é que quedara un pouco lonxe, non? Tamén me fixo ver o complicado que é rastrexar os movementos sociais, non? Os movementos, sobre todo, aqueles que xorcen dende as base, que funcionan con enerxías enormes, pero na inmediatez, non? Sen preocuparse por deixar ningún rexistro, non? Hai un autor francés, Michel Desserteau, que falaba de que as subalternas sempre utilizan tácticas esquivas, non? Aproveitando os resquicios dos momentos para ocupar lugares que lles foron vedados e crean espacios propios, pero sempre sen deixar pegadas físicas, non vai a ser, non? Outra cosa son as pegadas simbólicas, non? E a pesar de que queda moi pouco na rede dos centros de debates en liña que se mantiveron durante todos aqueles meses, dende aquel 13 de novembro, daquela fórmula de organización descentralizada que fomos quen de argallar sen redes sociais, sen esas ferramentas das que hoxe dispomos, algunha pegada penso que sí que deixamos, non? Eu creo que é evidente que houve un antes e despois do nunca máis neste país a nivel de cultura cívica, de prácticas de traballo en rede, de acción colectiva. O fundimento do Prestige serviu como elo de unión, o fuelpegamiento uniu tamén moitas persoas que nunca teríamos traballado xuntas. Obrigounos a aprender a utilizar ferramentas de traballo colaborativo, aquelas das que podíamos dispor naquel momento. Era pre-Twitter, era pre-YouTube, e, sen embargo, aínda así conseguimos funcionar usando primitivas listas de correos, foros, plataformas webs acollidas en dominios libres, usando plataformas de código aberto.
Falando concretamente da redacción de Contramaré, porque a miña pesquisa hemerográfica foi con estes 5 boletíns que conseguimos editar en 5 meses, lembrei que era unha redacción que funcionaba prácticamente vía internet, só con algunha reunión física puntual, pero que conseguíamos preparar cada un dos números, recibindo traballos, editando, traducindo, con unha periodicidade envexable. A enerxía xerada a partir do afundimento do petroleiro e da serie de acontecementos posteriores facía posible un boletín así, autoxestionado, distribuído, horizontal. Lamentablemente, a proposta chocou con tradicións militantes e organizativas menos democráticas que tamén estaban presentes no movemento Nunca Máis e que acabaron por colonizalo como unha forza centrípeta temerosa de que aquel movemento social de enerxía por momentos irrefeable se lles fose das mans. E moito me temo que este tipo de forzas reactivas aínda seguen a operar no contexto dos movementos sociais galegos, mesmo dos máis proclamadamente democráticos. En canto á importancia do movemento xerado, da reacción social que en palabras de Marta Lois, citando algunhas das poucas autoras que traballaron sobre este movimento, Marta Lois fala de que foi unha catálise o afundimento do petroleiro e a posterior xestión da crise por parte dos gobernos autonómico e estatal. Eu, sen ser analista política, considero que a importancia do movimento foi toda. O que se rompeu en novembro de 2002 non foi só o casco dun petroleiro, senón un modelo de sociedade que vivirá letargada nos 16 anos previos, xerada a partir dunha serie de redes de intereses que ataba a quen máis e a quen menos. A crise do petroleiro colocou moitas persoas que até entón se sentiran protexidas polo vello patrón nunha situación de abandono. Puxo en evidencia o absoluto desleixo, o desprezo polas xentes do país por parte dunhas autoridades que actuaban seguindo as dinámicas herdadas de 40 anos de ditadura. Fálase dun agromar do capital social en Galiza a raíz do movemento Nunca Máis. Eu ilustraría aquí cunha anécdota persoal. Eu naquel momento, ainda que acabara a carreira de xornalismo, traballaba como actriz nunha serie da TVG, unha serie dunha produtora para a TVG, era a Pipiola, a máis nova, nun equipo de actores e actrices veteranas, un colectivo que despois se considerou referente no movemento. E incluso foi sinalado como dos máis críticos e incómodos por parte dos gobernos do PP. Pois ben, antes da Marea Negra, xamais, nunca se coaran naquel plató conversas de cariz político. Mesmo as protestas sobre as condicións laborais tiñan sempre un carácter individual. Nunca pasaban as reivindicacións colectivas. Mais, a partir de novembro de 2002, comezouse a falar na sala de maquillaxe, na pausa do bocadillo, na lectura de guión, de algo máis que da Marea Negra. Falábase da incompetencia dos gobernantes e todo o cansanzo de moitos anos de calar xerou unha especie de efecto rebote que fixo que de pronto abrollara como un géiser todo aquel malestar soterrado. A partir de aí perdemos o medo a expresar abertamente opinións discordantes. A miña percepción, dende aquela posición miña de recén chegada ao sector, foi de liberación. Se até o de entón a prudencia convidábame a discreción, a partir do Nunca Máis todas quitamos as caretas. O mesmo aconteceu co resto da sociedade. Moitos muros de silencio se crebaron, esa actitude de mellor calar, alentada polas nosas aboas e avós, que viviran en carne propia as consecuencias de destacarse políticamente no 36. É evidente que o sistema de ataduras propias do fraguismo estaba fortemente incrustado e que reaccionou da súa maneira habitual empregando os medios de comunicación para desprestixar o movemento social que estaba minando aquel sistema de silencios tan ben argallado e, por outra parte, reforzando o seu sistema de prebendas para calar os sectores máis afectados pola Marea Negra, as poboacións da costa, neste caso. Iso explicaría aquel resultado tan desalentador de abril de 2003, aínda que as análises políticas xa viran nel un anuncio do que pasaría 2 anos despois. Así é todo, dende a Burla Negra, que xa en abril de 2003 era para nós, para moitas de nós, a estrutura na que nos sentíamos máis cómodas,
visto que nunca máis empezaba a ser devorada pola maquinaria burocrática. Desde Burla Negra pensábase que había que seguir pelexando para quebrar o status quo fraguiano, e foi así que nas seguintes eleccións, nas eleccións de 2005, a plataforma aproveitaba as redes tecidas nos meses de activismo post-Prestige para pôr en marcha a súa propia campaña electoral. O Hai que votalos, un filme colectivo e autoxestionado que conseguiu organizar máis de 400 presentacións por toda Galiza, na emigración tamén, e que chegou, recordo, antes de YouTube, ás 10.000 descargas. O filme era unha campaña, formaba parte dunha campaña propagandística en negativo. Iso tamén é unha das características da Burla Negra, non? É unha das tácticas da guerrilla da información, non? Apropiámonos, decíannos que éramos os do non, pois si, somos os do non. Nos non queríamos a ningún candidato, queríamos votar con B a Fraga. E era unha campaña polo voto con B. Aínda que sabíamos que o que podía vir no lugar de Fraga non tiña por que ser necesariamente do noso agrado. De feito, o cambio que tanto celebramos aquela noite do 19 de xuño de 2005 acabaría tendo o efecto de acabar de desarticular aquelas redes de acción directa e subversiva, descentralizada, tecidas a partir do Prestige. De alguna maneira, as enerxías da Burla Negra foron absorbidas e neutralizadas polo bipartito, que probablemente de xeito involuntario acabou sustituindo unhas redes clientelares por outras. Mudaron moitas cousas, mas non as estruturas e as bellas dinámicas de xestión política. Iso creo que ainda queda por facer, non? Boa tarde a todos, grazas polo convite e é un placer estar aquí con vos aquí neste salón tan nobre do Concello da Coruña. Eu creo que non ten dúbida que o Prestige é o grande acontecemento sociopolítico, por decirlo así, do século XXI en Galicia. Creo que máis que do século XXI podemos falar que das case 4 décadas de autonomía, en fin, un grande acontecemento histórico dende a transición até agora. Aínda que xa pasou moito tempo, creo que, e que xa nos parece que, en fin, está aí un pouco perdido no pasado, tivo consecuencias que probablemente chegan ata hoxe. Eu estaba me preguntando, por exemplo, se o que aconteceu con o Prestige, co movimento Nunca Máis, etc., se, por exemplo, tería sido posible os movimentos políticos das mareas, ou para decirlo claramente, se Xulio Ferreiro sería alcalde da Coruña. O que sí estou seguro, por exemplo, é que, ainda que isto se xa facer política ficción, é que sen o Prestige, Alberto Núñez Feijóo non sería presidente da Xunta, porque ele chegou, como falarei despois, un pouco a lombos da crise do Prestige. Entón, indo á pregunta inicial de Jorge, é claro que o Prestige foi definitivo na caída do que, en fin, andamos en chamar fraguismo, ou de poñer fin aos 15 anos de dominio político do Partido Popular en Galicia. Foi como o golpe definitivo naquela fortaleza que parecía imbatible. Agora ben, tamén hai que ter en conta que o Prestige chega nun momento en que o fraguismo estaba xa en claro declive. José falaba antes, había unha razón biolóxica, que era que a persoa que facía posible todo aquilo e a personalidade política, unha grande personalidade política, a marxe das diferencias que a xente pode ter con el. Efectivamente, era unha persoa dunha personalidade arrolladora e con un grande carisma para unha parte importante do electorado. Bueno, pois estaba xa nos 80 anos, había un deterioro evidente da súa saúde e todo eso estaba producindo que aquela loita soterrada que había pola sucesión, que estivera soterrada durante moito tempo e que un pouco que se dirimía debaixo da mesa, cada vez era máis difícil de disimular e cada vez estaba saindo máis á superficie. E nese momento xusto chega o Prestige. E todo eso estoura claramente co Prestige, porque
bueno, hai cousas que aquí xa se teñen comentado, a reacción social, tamén como, digamos, aquelo acaba con un dos grandes mitos do fraguismo que era o da eficacia. Sobre todo era un goberno que se vendía como un goberno moi eficaz, moi competente, que presentaba grandes feitos e grandes realizacións para a sociedade galega. Iso caese, desmorónase, porque a xestión, en fin, non fai falta repetilo, é nefasta, pon de manifesto moitas cousas, pon de manifesto un xeito de gobernar, tamén como decía o compañeiro, pon de manifesto unha cousa que tal vez estaba oculta para unha grande parte da poboación, que era que unha parte, non vou decir todo, pero nin sequera que sexa o elemento crucial, pero o dominio político de tantos anos do fraguismo baseábase ou tiña un pilar aí importante nun dominio da opinión pública, en fin, digamos, unha capacidade de manipulación da información e do relato que se transmitía aos cidadáns. Eso que moita xente tal vez non o percibía, queda claro ou queda de manifesto, queda desnudo durante os días do Prestige. Eu que, bueno, aqueles días percorrí moito Galicia, sempre tive a teoría e creo que unha das cousas que máis anoxou a xente, a parte do chapapote e tal e todo, era a manipulación da información. O que che repetía a xente era: mira, estou poñendo o telediario, o telexornal, e aquí están dicindo que aquí non pasa nada, mira como está a praia, mira como está aquí a beira do mar. Entón, todo eso desnudou digamos, as miserias do goberno daquel momento. E agudizou esa loita que, como estaba dicindo, cada vez era menos soterrada, estourou definitivamente. Durante os días do Prestige, o que asistimos é unha guerra interna clarísima dentro do Partido Popular e dentro daqueles dous sectores que digamos que se disputaban a sucesión de Fraga, que eran, bueno, que chamaban os da Boina e os do Birrete, xa está moito contado. E é aproveitado para un proceso de axuste de contas dentro do Partido Popular. Sobre todo é aproveitado pola dirección nacional do PP, que xa desde había tempo tiña moito receo de que alguén como Cuíña e aquela alianza que tiña cos baróns provinciais se fixese co poder no Partido Popular, e aproveitan para afastalo definitivamente e para acabar con eles. E chega como home escollido para esa operación Feijóo. Por iso digo que sen o Prestige probablemente Feijóo xa non sería presidente da Xunta. Entón, o Prestige foi unha faísca moi potente, pero foi tamén unha faísca que caeu sobre un monte que xa estaba moi cheo de maleza e esa maleza estaba moi seca. E entón, pois, houve todo aquel cúmulo de circunstancias que contribuíron a facer caer o goberno. Con todo, hai que dicir unha cousa, foi tan decisivo que, malia todo o que pasou, o Partido Popular perdeu as eleccións por un só escano. É certo que no voto popular era diferente. Quero lembrar que a proporción era como un 52% a suma de PSOE e BNG e un 44% PP. Había unha diferencia como de case 10 puntos en uns 300.000 votos, pero mesmo así foi unha vitoria en diferido, como se decía aquí, con prórroga, casi tiveron que chegar aos penaltis. Entón, malia todo ese declive do fraguismo e toda aquela pugna interna e tal, probablemente, se non tivese acontecido o Prestige, entramos de novo no terreo da política ficción, pero podría ter ocorrido que o PP conservase o poder nas seguintes eleccións. Sí, sí. Non sei se queres responder. Se non hubiera sido pro Prestige, estarías aquí sentado hoxe? Non sei. Eu o que sí que estou de acordo é que o PP non sería igual. Eso sí que estou de acordo, non? Seguramente foi a solución do Partido Popular de Fraga polo Partido Popular de Roma e Becaría, non? Bueno, que creo que tamén tivo a súa importancia en todos esos movimentos. Bueno, nos creo que sempre nos sentimos un pouco
fillos da tradición política que inicia o Nunca Máis ou Burla Negra. Eu sí me sentín aí, non? Repolitizado ou politizado de outra forma, non? E é certo que tamén coa insatisfacción de ver como determinados momentos políticos organizados reaccionaron non cabalgando a ola ou sumándose a ola, sino intentando apropiarse da ola, non? E iso sí que creo que a moitos nos fixo pensar que había que organizarse políticamente de outra forma. Si eso derivou en que eu fose alcalde a Coruña ou non, xa me parece moito decir, non? Pero nada máis. Vale, seguimos cunha seguinte cuestión. No 2016, Teresa Barberana defendía a súa tese doutoral a construción do significado da protesta na crise do Prestige, análise das asendas, os marcos e os discursos de Nunca Máis e dos medios da comunicación. Neste recomendable traballo, indicaba como nos medios de comunicación existiran varios viraxes significativos ao longo do tempo en como estes medios comentaban e trataban eses movimentos sociais e como incluso a partir de xaneiro de 2003 comezouse a criminalizar o movimento Nunca Máis. Por lo tanto, gostaríanos coñecer a vosa opinión sobre cal credes que foi o tratamento dos principais medios de comunicación sobre os movimentos Nunca Máis e Burla Negra. Pero antes sí que estaría ben que Comba brevemente nos comentara, nos explicara cal foi o momento, cal foi o motivo do nacemento de Contramaré, por qué e cal foi a vosa relación cos medios de comunicación de masas. A relación cos medios de comunicación foi ninguna, en realidade. De feito, a verdade é que para min é un orgullo, unha alegría poder estar aquí hoxe falando do Contramaré, porque tiñamos moitas papeletas para que isto acabara borrado da historia, non? É dicir, gracias, Jorge, de novo, por lembrarte do Contramaré, porque eu se non tería o perdido. Tuve estes días que facer así un traballo de buscar aquí a colá, topar os PDFs, non quedaba ningún. Bueno, por un pouco esa característica, non? Dicíamos antes, esa naturaleza efémera, non? Dos movimentos sociais de base, non? A ver, na reunión fundacional de Burla Negra, xa o 14 de decembro, é dicir, 3 días despois daquela manifestación histórica dos Paraugas en Compostela, bueno, hai unha reunión no Auditorio de Galiza onde se convoca de maneira aberta a xentes da cultura, que eso xa soa así como un pouco elitista, pero justamente o maravilloso disto é que non só asistiron os popes da cultura, sino que ali había persoas que se consideraban xentes da cultura, pero eran mestres ou calquera profesión, é dicir, e esa tónica que perdurou en Burla Negra, esa concepción do artista, do xornalista, do creador, da creadora aberta e democrática, estaba tamén en Contramaré, non? Era unha concepción da comunicación en mans das persoas. Había un sentimento de rabia con respecto a como os medios de comunicación estaban informando. É certo que non todos da mesma maneira, non? E despois podemos comentar un pouco a partir da tese de Teresa e tamén da nosa propia análise do momento, pero sí que é certo que dende ese grupo de persoas que nos reunimos ali para fundar Burla Negra e que despois seguimos en contacto a través dun foro, xa era aquela fórmula tan novidosa para nós, un foro de correos onde mandábamos, comentábamos e, bueno, non tiñamos nin idea, por iso aquelo petou, non? Porque de repente había comentarios longuísimos, debates que non ian a ningures, pero sí que naqueles primeiros momentos coincidimos un grupo de persoas en amosar a nosa preocupación por como se estaba desinformando con respecto a catástrofe. Había un problema de voluntariado que non sabía que facer, non sabía que chamar, persoas que se plantaron a pé de praia para limpar sen ningún tipo de medios, sen ningún tipo de asesoramento, e decatámonos de que podíamos organizarnos para facilitar información en ese sentido, é dicir, o que se chama información de servizo público, mas tamén para facer xornalismo de investigación,
recibir informes que nos fai un voluntario que está en tal praia sobre como Traxa están fumando un pitillo para facer a xornada e cobrar o que tiñan que cobrar xa naquel momento cando Traxa entra en escena. É dicir, había contidos tamén propiamente propagandísticos, de chamada a acción, as editoriais que consensuábamos. Era, polo tanto, un boletín clásico de contrainformación que xurde, entón, volvo un pouco ao fío dos feitos, xurde daquela asamblea inicial dun grupo de persoas que vemos con preocupación a maneira no que se está desinformando e propoñemos crear un boletín. Convocamos unha asamblea para o 14 de decembro, non lembro por que se fixo o 14 de decembro, probablemente habería algo en Aguiño, e fomos a Aguiño, tamén un dos lugares afectados pola Marea Negra, e ali nos xuntamos 20 persoas, das cales algunhas nos coñecíamos, outras non, de profesións diversas. Eu era a única que era xornalista de formación, que non estaba exercendo como xornalista, de feito, por distintos motivos eu non exercín profesionalmente prácticamente nada, son na revista Tempos Novos, que a verdad que foi unha, para ser a miña única experiencia, creo que teño bastante sorte, porque tuve unha moi boa experiencia xornalística. E estas persoas, sen formación xornalística, agaseu, decidimos organizarnos para crear este medio horizontal, distribuído, autoxestionado de comunicación. Contramaré, unha das persoas era diseñadora gráfica, fixo unha maqueta sinxeliña, que consistía en 2 folios, era tan sinxela que despois nos podíamos cubrila. Creouse unha conta de correo electrónico onde as persoas enviaban as súas colaboracións, a través da lista editábamos, comentábamos, seleccionábamos, se había demasiados contidos e había que escoller, facíamos o editorial un pouco colaborativamente e maquetábamos en estes 2 folios que se podían imprimir, facíamos un PDF que rulaba por correo electrónico, tamén o colgábamos na nosa páxina contramare.org e en Burla Negra, na páxina de Burla Negra, para que calquera persoa pudera imprimir en 2 a 4. Xa había unhas instruccións de, logo daslle a volta para que che quede ben, tal. A min, estes, por exemplo, os que imprimí xa saíronme mal, así que non era tan sinxelo. Dobrados pola metade e, o que puderas imprimir no chollo, así en ratos libres, sin que ninguén te vira, imprimías 4 ou 5 e deixábalos onde se lea a prensa, nun café, na sala de profesores dun instituto, nunha biblioteca, naqueles lugares onde isto fora accesible ás persoas. Nos decatábamos de que internet aínda era cousa de uns poucos e aínda hoxe segue sendo cousa de non todos, nin todas. Entón, a idea de Contramaré, creo que a idea lograda e exitosa de Contramaré foi pasarnos ao papel, poñer a distribución nas mans das persoas, poñer tamén a redacción nas mans das persoas, e a máquina funcionou moi ben durante 4 meses, hasta abril, xa os digo, o primeiro número saiu o 4 de xaneiro, 53º día da catástrofe, poñíamos no número, e o 4º número sae o 2 de abril. O 2 de abril xa Contramaré inclúe unha colaboración dos irmáns de Xosé Couso, falamos do Non a Guerra, a editorial fala de Non a Guerra, vedes como a temática ibas abrindo a actualidade. E, de feito, en ese momento se produce un debate interno no seu dese grupo núcleo duro, digamos, as que traballábamos un pouco máis no que sería a redacción, sobre se abrirnos a outras cuestións de actualidade que estaban permeando tamén o movimento social ou centrarnos na cuestión do prestix.
para nós era evidente que sí que debíamos abrirnos, que o non á guerra estaba inevitablemente vinculado ao nunca máis. Mais a tendencia, digamos, que foi a dirección da plataforma, que a diferencia do Contramaré non era horizontal nin distribuída, tomou a decisión de non abrirse a outros movimentos sociais, de non deixar que o movimento se lles fose un pouco das mans, por decirlo claramente. Unha das cuestións que nese momento mata, segundo a reflexión que eu fago o Contramaré, é que xusto en abril a plataforma Nunca Máis saca un boletín. Deciden sacar un medio propio, digamos, ninguneándonos a Contramaré, e sacan un boletín moi bonito, a 3 tintas, onde se facía entrevistas de persoeiros famosos, de xente que sale na televisión e que apoyaba Nunca Máis, e facíanse crónicas xornalísticas, estaba moi ben escrito e moi ben feito, pero era top-down, era unha cousa feita de arriba a baixo e que non aportaba, dende o meu punto de vista, nada a nivel informativo que non estivera xa dito. En fin, Contramaré esmorece, e ao igual que esmorece todo o movimento cívico nese momento, resurde puntualmente co Hai que votalos, sacamos un boletín especial para axudar a difundir o Hai que votalos, pero a cousa quedou aí, realmente. Hermida, existiu ese virase significativo nos medios e cal crees que foi o tratamento dos medios a Nunca Máis e Burla Negra? Cando aconteceu o Prestige non había redes sociais, pero tamén foi pioneiro en que acabou pasando unha cousa que logo se agudizou cando chegaron as redes sociais e que era o que estaba contando o Comba, que é como colectivos sociais consiguen construir un contrarrelato, facer contrainformación e consiguen contrarrestar o relato desde a propia sociedade que se estaba facendo desde o goberno. Porque, e isto tamén o uno co que estaba falando antes, o que eu creo que ocorre nos días do Prestige é que de repente, por unhas semanas, toda aquela maquinaria de poder impresionante que era o fraguismo, porque era máis que un goberno. En fin, todos sabemos, tiña un control moi claro sobre os principais resortes de poder da sociedade galega, incluído o poder mediático, por suposto. Ese poder escapaselle das mans. Hai durante uns días ou unhas semanas en que o PP non controla Galicia, foiselle das mans completamente, e foi casi, aínda que, como falaba antes, estaba nun proceso de declive, foi casi da noite para a mañá, e iso foi unha das cousas que provocou tamén máis aquel pánico interno. Entón, con respecto aos medios é un pouco complexo, non é... Por un lado, primeiro, hai un intento claro do goberno, máis do goberno de España que do goberno da Xunta, eu creo que hai que decirlo, de construir un relato delirante, negar a realidade, e era, en fin, todas esas cousas, en fin, tragicómicas que lembramos de las playas están esplendorosas e los hilillos de plastilina e tal, que logo, por certo, se repetiu coa guerra de Irak e se repetiu co episodio que provocou o desaloxo do PP do poder, que é o atentado do 11M. Entón, iso é claro. E tamén hai ese relato, no primeiro momento, trasladas automáticamente aos medios de comunicación públicos, sobre todo. E tamén contan unha historia que non ten nada que ver coa realidade, e é o que falaba antes, cando a xente percibe que, en fin, que están contando unha película que están falando de outro planeta e non do que estaba sucedendo en Galicia naqueles días. Pero, ao mesmo tempo, a sociedade arrastra os medios de comunicación. E quero decir, os propios medios de comunicación
e aí xa falo máis dos privados, perciben que a resposta social é tan forte, que a indignación popular é de tal calibre, que non poden ocultar o que está pasando. Entón, de algún xeito, nas semanas do Prestige, e por eso decía que ao PP escapouselle Galicia das mans, foron tamén unhas xornadas nas que houbo máis liberdade para os xornalistas da que probablemente non tiveran nunca en moitos medios, estou falando de todos, probablemente non, con seguridade, a maior liberdade para facer o seu traballo e contar realmente o que estaba pasando do que tivera acontecido durante todos os anos do fraguismo. E eu insisto, non quero aí caer no corporativismo, ao mesmo tempo tamén reivindico o labor dos xornalistas, porque durante os anos do fraguismo, que foron bastantes duros para a profesión e para a prensa, houve moitos xornalistas que, en fin, que a pesar de todo tentaron sortear os atrancos e as dificultades simplemente para facer o seu traballo con honradez, non para nada, non para facer a contra o goberno ni nada, senón para contar as cousas como tiñan que ser contadas e non ocultar a realidade. Pero digo que, aparte diso, gran mérito do que sucede nos días do Prestige é a sociedade. A sociedade arrastra os medios. Os donos dos xornais e dos medios saben que a marea humana e social, non a do mar, a marea boa, non a mala, é incontible, non se pode conter, e entón aquilo chega un momento que non se pode ocultar. E entón prodúcese aquela cousa paradóxica, que é un momento no que hai as manipulacións máis absurdas e disparatadas que podamos imaginar, pero ao mesmo tempo tamén unha apertura e algúns momentos de liberdade como non se tiñan producido durante os 12 anos, os 13 anos anteriores desde a chegada do PP ao poder en Galicia. Sí, eu creo bastante do que se está contando aquí, que creo que hai un fenómeno tamén que explica todo isto, e que o que estaba pasando era tan forte, tan potente, que había medios de comunicación de fora de Galicia contando isto. Moitas veces aquí pasa que cando o debate sae dos medios de comunicación autóctonos, os medios de comunicación de aquí teñen que contaxerse e teñen que prestar atención a algunhas cousas que de outro xeito mellor non prestaban. Medios de comunicación de aquí e medios de comunicación estranxeiros, incluso. Había medios portugueses contando que todo o que estaba informando o goberno desde o Ministerio de Fomento non cadraba para nada co que contaban desde ali as autoridades portuguesas. Seguro que Hermida pode lembrar despois unha roda de prensa de Mariano Rajoy, entonces vicepresidente e coordinador da crise, cun lote de xornalistas portugueses que non o deixaron... Portugueses e de outros países aquí na delegación do goberno. Que non o deixaron descansar. Así que, por unha banda, o debate saliu de Galicia e influíron outros medios de comunicación, e, por outra banda, que é bastante fácil retorcer as estadísticas para que decir que Galicia é a cuarta en crecemento de emprego, etc. Pero se lle queres contar a xente que o que hai ás portas da súa casa non é chapapote, é bastante máis complicado. Eu si penso que todo isto tivo influencia sobre os medios de comunicación, que os medios de comunicación fixeron unha grande labor durante un tempo, sobre todo o principio, que despois con ese plan Galicia do que falaba Xulio, o alcalde, non só chegaron promesas de inversión, chegou un montón de publicidade institucional, de diñeiro para os medios, de algúns pactos entre editores e gobernos, e que aí, digamos, que empezaron a virar as tornas, pero nun primeiro momento, eu creo que, como di Hermida, que a labor dos medios de comunicación e dos xornalistas e
E desa especie de primavera da información que se viviu, porque era imposible tapar o que estaba pasando, e ademais estaba Telecinco todo o día en directo e a cadena SER Nacional todo o rato e o País dedicando 16 páxinas, e entón non íamos ser os de aquí os que caláramos. Pois aí sí que os medios de comunicación nun primeiro momento fixeron unha boa labor. Do que fixeron despois, cada un terá que responder do seu. E sí creo tamén que a influencia non do accidente, non do petrolero, sino da xestión política do petrolero tamén saliu das nosas fronteiras. Eu creo que cando o 11M suceden os tráxicos atentados de Atocha e a xestión posterior que fai o goberno de José María Aznar deses 3 días ata que España vota o 14 de marzo de 2004, moita xente mirou para atrás e lembrou que era unha situación moi parecida ao que pasara en Galicia co Prestige, o que pasara coa guerra de Irak, co que pasara co accidente do Ya 42, e decidiu que era o momento de parar iso. Non teño tan claro que sin esos antecedentes a resposta da sociedade o 14M nesa votación que sorpresivamente lle dá a presidencia a José Luis Rodríguez Zapatero fora a mesma. Como era previsible, imos mal de tempo, así que pido brevedade na seguinte resposta. Unha das aspectos polo que é moi recordado tanto as manifestacións como todas as accións é por a creatividade, ese activismo creativo tan característico que Burla Negra foi capaz de infundirlle ao movimento do Nunca Máis. Credes que esa espectacularización da protesta foi exitosa, foi quen de captar a atención deses medios de comunicación? Sen dúbida, creo que contribuiu moitísimo a facer visible a protesta e a digamos, a transmitir unhas imaxes potentes para os medios de comunicación, sobre todo para os medios audiovisuais. O Prestige foi unha desgracia, foi unha catástrofe, e oxalá nunca tivese acontecido, pero tivo cousas boas. Eu creo que unha cousa boa é que mudou moito para ben a imaxe de Galicia fora. A imaxe de Galicia fora até daquela eran os tópicos de o pobo resignado, calado, que aguantaba todo, e aquelo rachou por completo, e rachou pola resposta social e pola creatividade dos movimentos como Burla Negra que fixeron que aquelas protestas pois non fosen as manifestacións de sempre, que tivesen algo diferente. E de alguna maneira foron pioneiras. Eu creo que foi o alcalde que comentaba ao principio. Estas case xa 2 décadas do século XXI en España houve moitos movimentos sociais e realmente case o primeiro e o que en algúns aspectos abre camiño para os demais é o Prestige en Galicia, que finalmente acaba provocando unha reacción fora de Galicia, case é unha reacción en todo o Estado. Entón, eu creo que eso non ten dúbida. Sí, habería moito que falar sobre isto, de por que a veces os medios de comunicación precisamos que as protestas sexan espectaculares para facerlle caso, pero efectivamente o Prestige foi unha traxedia moi televisiva, desde as imaxes do chapapote, desde as imaxes do barco partíndose a mitad, todo eso espectacular. As manifestacións foron igualmente espectaculares, de repente, como decía Comba antes, a xente veía os seus a algúns, non a todos, actores de TVG protestando contra o goberno, que era unha cousa como que, vamos, son cosas que pasan en Cataluña e non por aquí. Entón, todo eso e a espectacularización da proposta e da protesta, e non me quero imaginar como sería hoxe coas redes sociais, pero é certo, non estou moi orgulloso disto, pero é certo que a veces necesitamos que a proposta sexa espectacular máis que sea xusta. E esa proposta, que era absolutamente xusta, ademais foi espectacular. E cando é espectacular, os medios lle prestamos máis atención. Agora, desde logo, moito máis que antes, pero tamén antes. Sí, ahora te daba. Simplemente decir que falamos todo o rato que non había redes sociais, pero sí que existían memes que se pasaban no correo electrónico como documento asunto daquela. Nada, simplemente con respecto a isto da espectacularización, que eu creo que sobre todo foi beneficioso en clave de saúde
de cultura de protesta, non? É dicir, que revisamos un pouco as ferramentas de acción social, deixamos un pouco atrás as pancartas e as consignas monótonas, non? E aplicamos creatividade aí. Pero tamén hai que ter en conta, porque un pouco con respecto ao que falábamos antes do tratamento dos medios, sí é certo que nun primeiro momento sí que se lle deu moita difusión ás protestas, que eran ademais moi visuais, non? Lembro o Paxaro de Chapapote, que iba sempre ás manifestacións, que leva a Pepe Penabade, ou incluso formas de happening, non? Que aparecían espontáneamente e eran impresionantes, non? Na Mani de Madrid, pero sí que progresivamente, porque, bueno, hai que ter en conta que si ven nun primeiro momento hai certos medios que deciden un pouco apoiar a protesta, é certo que a partir de xaneiro hai un cambio de tendencia, non? De repente esas protestas xa non son tan simpáticas, non? Por exemplo, cando aquí se fai na Coruña a Mani das Cruces, aquello parecía el Ku Klux Klan. Dixo Xaime Pita e os medios sacaron en titular, cosa tenebrosa. Cando Marea Negra organiza a estudantado, a rapaces e rapazas de centros educativos para facer unha cadea humana, aquello era manipulación de los niños, non? Entonces, cuidado, non, tamén, non? Porque sí que funcionou en algúns momentos cando as empresas informativas estaban dispostas a que funcionara, pero creo que en algún momento, concretamente un medio daqui da Coruña, cambiou radicalmente de estrategia e supoño que porque neste lugar tamén, cando chegou aquí a Aznar, se mandaría algún recadiño, non? O Consello de Ministros foi unha fronteira total nese sentido. Creo que tamén é bo lembrar que, ainda que falamos dos medios, foi decisivo que houve certos medios de Madrid e os medios máis combatentes do campo conservador, por decirlo así, finamente, que tentaron criminalizar a protesta claramente e tentaron criminalizar a nunca máis. E eu lembro as portadas de xornais con aquela cousa de que chegaban doazóns que era para que os promotores de nunca máis meteran os cartos no peto, en fin, todos aqueles contos tamén moi delirantes e que, en fin, lle fixeron dano a bastantes persoas, non? Creo que eso tampouco non hai que esquecelo. Sí, pero, bueno, eso último forma parte da paisaxe habitual, non? Quero dicir, hubo un momento no que se pediu en serio que a Hacienda entrase a investigar a venta de camisetas de Nunca Máis. Nun momento no que parecía, e polo que vimos despois, que había o mellor cousas bastante máis urxentes que fiscalizar. Hubo, como decía Comba, unha denuncia sobre a utilización dos nenos prácticamente como se estuveran empregados de maneira esclava facendo camisetas para multinacionais. Os mesmos que despois sacan alegres fotos de familia de nenos manifestándose en defensa de la familia ou contra o matrimonio homosexual ou de la nación española ou do que sexa. Pero eu creo que eso forma parte da paisaxe habitual e de un sistema de guerrilla neoconservadora de certos medios de Madrid para os que todo vale e para os que non hai ningún tipo de fronteira. Iso tamén foi pioneiro, porque despois, cando os atentados do 11M, asistimos nos meses seguintes a toda aquela historia de que fora ETA e de que era toda unha conspiración de ETA al PSOE e non sei que máis, non? En fin, sí, tamén iso foi pioneiro, sí. A ETA estivo presente, non nunca máis, non? Os acusaban de estar bateosunizados a xente de Burla Negra e nunca máis. Comentaba Hermida nunha entrevista en Praza no 2017 que os medios galegos fan un excelente traballo de fiscalizar a oposición. Totalmente de acordo. Falando sobre a fiscalización... Decía que dixen esa frase e dixen que era dun compañeiro. A frase non é miña. Certo é. Sobre ese Consello de Ministros do 2003, non? Que é o que nos leva a estar hoxe aquí, como credes que se fiscalizou o cumplimento e incumplimento por os diferentes medios de comunicación? Hermida, xa, ti se queres, comenzas.
Pois, a ver, maioritariamente, durante os anos do bipartito, fiscalizouse moito. Fiscalizouse excelentemente por parte dos medios e por parte da oposición na que estaba o actual presidente, que eran célebres as súas rodas de prensa con powerpoints para explicar que as obras do AVE se retrasaran 4 días. Pero, bueno, todo foi caendo así, caendo no esquecemento, non? Eu xa tiña esquecido do parador de Muxía ata que yo oín a Xulio, non? Bueno, en certo sentido o día pasou a romería, non? Esqueceuse bastante. O PP utilizouno moito na oposición e houve unha parte do aparello mediático que en fin, fixo de altavoz de todo aquel discurso, pero logo, cando as cousas volveron á normalidade, esqueceuse. Si, tiveran aquelas cousas, en fin, tamén houbera torpezas políticas ou algo máis que torpezas que alimentaran a cousa. Lembramos aquela ministra de Fomento, Magdalena Álvarez, con el Plan Galicia de mierda, non? Que tan célebre foi. Pero, bueno, foi unha fiscalización así, un tanto efémera, non? Comba, que lembranzas tes daquel plan, daquel Consello de Ministros? Pois teño a lembranza tamén como Xulio de estar aquí de manifestación. Despois do Plan Galicia, acórdome que sacáramos un par de artigos no Contramaré desmontando aquilo, claramente que eran gastos que xa estaban previstos, que non tiña non tiña para nada ese factor de, bueno, para Galicia ahora todo, ya que lo perdimos todo, para nada, non estaba todo previsto. E como, ademais, moitas das partidas ían en beneficio de grandes multinacionais vinculadas a persoas no goberno central e autonómico, polo tanto, todo quedaba na casa. Bueno, sí, efectivamente, formaba parte da resposta política á xestión da traxedia. Eu lembro ao presidente Fraga acudindo a Muxía dicindo que el iba ali con axudas baixo o brazo, non como a oposición que iba a protestar, como se esas axudas as dera do seu bolsillo e non salían dos presupostos da Xunta. Lembro a José María Aznar chamándolle a xente como Comba ou Julio que protestaban perros que ladran su rencor polas esquinas, e despois de todo isto chegou a parte fundamental da propaganda, que era si o goberno tuvo a mala sorte de atoparse con un petroleiro, pero vai a cubrir Galicia a millóns e vai a vir o AVE ás 7 cidades, vamos a facer un porto exterior no que, bueno, eu seguín algunhas rodas de prensa. Aquí se iba a instalar desde Pemex ata unha multinacional china que iba a invertir 270 millóns de euros. Mitsubishi iba a fabricar as baterías para os coches eléctricos. Íbamos a nadar todos na abundancia con este porto exterior. O porto exterior costou 1.000 millóns de euros. As cousas están como están. A autoridade portuaria acaba de decir o alcalde que está, bueno, absolutamente endebedada. Pero eso sí serviu para que, cando Zapatero chegou ao poder, se lle lembrase, como decía Hermida, en roldas de prensa traxicómicas, que levaban 2 semanas de retraso as travesas, ou que a plataforma que tiña que unir o tramo de tren Lubián-Ourense se estaba retrasando, e que eso, ademais, era unha tremenda traición ao país. O parador de Muxía parece que se vai a rematar este ano, a finais deste ano, en 2019. Aquela promesa foi de 2004. O AVE está como está e o porto exterior está como está. Pero a propaganda foi moi rendible, porque eu lembro unha vez nunha comida familiar que un familiar meu que é de Lugo, que é xubilado, o que Zapatero lle subira a pensión aproximadamente un 15-16% en 3 anos, estaba absolutamente indignado porque o porto exterior de Punta Langosteira
tivera retrasos. Por que lle influía el porto de Punta Langosteira? Pois nada. Pero o bombardeo de mensaxes fíxolle pensar a esa persoa que o estaban traicionando a él tamén co famoso porto exterior. Quero dicir que cousas que ahora nos poden facer máis ou menos gracia foron bastante efectivas nese mecanismo de propaganda que se manexaba con moitísimo diñeiro público desde os gobernos. Que chegou un momento en que xa parecía case que a catástrofe fora unha bendición, porque era aquela cousa de en Muxía, así, os mariñeiros van gañar máis diñeiro do que gañaban indo ao mar, e gracias a eso Galicia vai a dar un gran salto adiante, que dirían os maoístas, non? En fin, foi unha cousa un pouco... Bueno, en fin, casi prefiro non poñer ningún calificativo. Xulio, algunha opinión sobre o porto exterior? No. Vale. Xa a última pregunta, antes de abrir o turno de intervencións a todas. Na tese doutoral de Miquel Vicente Mariño sobre a cobertura televisiva da crise do Prestige, asegura que este foi un dos principais acontecementos dos medios de comunicación no Estado español do século XXI. Entendo que fai esta aseveración por outros aspectos, por a gran dimensión que tivo todo o que aconteceu, non? Tanto dimensión cultural, dimensión política, dimensión social, dimensión económica. Sobre todo hai un gran día marcado na historia de Galicia que foi o 1 de decembro do 2002, non? Ese día a dimensión social e a dimensión política desbordaron. Foi o día recordado como a manifestación dos Paraugas, unha performance colectiva producida polo Climatoloxía. Pero ademais dese día tamén produciuse un Consello de Goberno da Xunta extraordinario, como xa falábamos antes un pouco. A pregunta ven sendo se creedes que ese día comeza a ruptura dos da Boina e os do Birrete, non? Que levou seguramente o causante, como decía antes Hermida, de que Núñez Feijóo cesara o seu presidente. Creedes que ese día comeza esa ruptura, viña de atrás? Absolutamente. Absolutamente. Ese día hai unha discusión moi forte no goberno e se produce unha rachadura que xa nunca máis foi soldada, nunca máis, nunca mellor dito de nunca máis. Foi así, claramente. Curioso é que ao final perden os que defendían unha postura máis de compromiso coa sociedade. E con isto non quero falar que aquilo que fora unha cuestión de bons e malos, non. Pero o sector da boina, naquele momento, primeiro, hai que decir unha cousa que creo que é de xustiza. Houve moitos cargos públicos do PP nos niveis locais e tal que se volcaron coa xente. Alcaldes, concelleiros, e eu pude non ver cos meus ollos. Nunhas das zonas afectadas, e eran moitos alcaldes e moitas persoas afín ao que é chamado sector da boina. E a discusión que había no goberno era que había unha parte que estaba liderada por Cuíña, que probablemente era porque non tiña máis horizonte político que Galicia, mentres que os outros estaban pensando en facer campaña ou facer carreira en España e tal, e quedar ben co goberno de Madrid e coa dirección do PP. Eles, como só tiñan posto foco aquí e todo o seu obxectivo da súa carreira estaba aquí, eles abogaban por reaccionar, por aceptar a Comisión de Investigación no Parlamento de Galicia que se aceptou. Cuíña chegou a defender que o PP se sumase á manifestación do 1 de decembro. É unha cousa un pouco, en fin, exótica, non? Pero, e sin embargo, eles foron os que perderon. Foron os que perderon, porque despois utilizouse aquela cousa, bueno, é un pouco complexo todo o que produce a caída de Cuíña, non? Pero sí, sin dúbida, aquel día o tamaño da manifestación e o enfrentamento dentro do goberno é definitivo. Si, ese día, para quen a xente non o lembrase, hai unha manifestación multitudinaria en Santiago. A AP9 ten que levantar as barreiras dos peaxes por tanta xente que quería chegar á cidade, e nese mesmo momento o goberno de Fraga estaba reunido en San Caetano, e aí
Nese momento, o que era o conselleiro de Obras Públicas e aspirante a suceder a Fraga levántase e di que hai que plantarse ante Madrid, que xa está ben, que non podemos pasar por isto, que son os nosos veciños. Non creo que fora unha decisión absolutamente altruista. Eu creo que tamén pensaba que lle podía servir a xestión da crise como plataforma para suceder a Manuel Fraga. E, enfrente del, Enrique López Veiga, conselleiro de Pesca, e Xesús Palmou, que era entón conselleiro de Xustiza, se plantaron e dixeron que había que seguir as directrices de Madrid. Como resultado de todo isto, Xosé Cuíña Crespo ten que dimitir meses despois por vender unhos traxes de augas, empresas da súa familia, aos voluntarios, unhos traxes de auga que él e a súa familia defenden que foron sin ningún beneficio económico. O feito que o PP considerou aquelo, o mismo PP que tolerou que a familia de Cuíña vendera todo o aluminio acristalado para todo canto hospital se facía en Galicia, considerou que os traxes de auga era unha traxedia irreparable e provocaron a súa dimisión. Fruto desa dimisión chegou Alberto Núñez Feijóo á carteira de Obras Públicas e o resto da historia é coñecida. Manuel Fraga perde as eleccións en 2005 e a sucesión de Fraga, con todo o apoio de Madrid, é gañada por Alberto Núñez Feijóo. Si, ese día é o día no que racha de maneira semipública, porque o que pasou nese Consello da Xunta é coñecido por todos, agroman, digamos, esa guerra soterrada da que falaba Armida antes entre o PP da Boina, ese PP máis populista dos povos, e o sector urbano barra Opus Dei, barra Romai Becaría, que gaña este último e apadriñan a Alberto Núñez Feijóo como primeiro conselleiro de Obras Públicas e despois como sucesor de Fraga, e desde entón ata aquí. Creo que no Partido Popular cúmprese perfectamente o dito de outros virán que te farán, non? Porque a cada renovación a cousa ponse máis fea. Nada, eu simplemente con respecto a esa manifestación que dicías dos paraguas, lembro perfectamente en algunha reunión anterior a esa manifestación como na Burla Negra xa espectacularización da revolta se ideou, se propuxo, fíxose tunear uns paraguas, os típicos paraguas negros, pois poñerlles todos a franxa azul oscuro, para que as fotos aéreas tamén amosasen, xa que tiñamos que levar paraguas, porque as previsións daban chuvia, pois que se vise a nosa mensaxe tamén dende eses paraugas. Esa foi a primeira mostra de forza, da multitude que naqueles meses parecía imparable, que hoxe en día parece un pouco máis aletargada, pero que creo que nunca será como antes do Prestige, que probablemente necesitamos outro catalizador para que rexurda. Abrimos a palestra a todas, por se queredes aportar ou preguntar alguna cousa. Bueno, se ninguén se lanza... Venga, Enzo. Se non volví a preguntar eu. Perdón. Que versou sobre todo sobre o papel dos medios de comunicación e tamén, bueno, comentaches moitas outras cousas, evidentemente. Me gustaría, pois, recordar agora mesmo aquí que na Televisión de Galicia hai agora mesmo unha loita das traballadoras e os traballadores que levan moitas semanas reivindicando
a liberdade no exercicio da súa profesión. E liberdade que comentaches que de repente houve naqueles días, unhas semanas nas que de repente vivíchedes aos xornalistas un momento no que podíades traballar, contando o que pasaba. Ainda hoxe en día estamos neste país nunha situación dese estilo polo goberno que temos. Quería dicirlo. Só lembrar que naqueles meses os traballadores e traballadoras de Radio e Televisión de Galicia tiñan vetada a palabra Marea Negra, entre outras moitas cousas que non podían dicir. O sea que a loita desa casa ven de lonxe. Iso sí que é o máis frustrante, porque así como decía antes que foi unha desgraza e oxalá nunca tivese ocorrido, pero trouxo cousas boas, pero tamén o que é frustrante, se me permitides ata un pouco deprimente, pensar que situacións como a vergoña dos medios públicos continúan igual 15 anos despois. É moi frustrante, sí. E probablemente, se mañá ocorrese unha cousa igual, a primeira reacción ia ser moi parecida tamén. Pero non sei. Hai redes sociais, eso muda todo, para ben e para mal. Pero non sei. No primeiro momento ia ser moi parecida. Porque, é verdade, nese sentido a manipulación dos medios públicos non é moi diferente a que era hai 15 anos. Non é moi diferente. E ademais desto hai unha anomalía nos medios privados. Está casi toda a TVG e a Radio Galega en folga, hai seguimentos do 80% e aquí isto non sale en ningún periódico. Non se conta en ningún lado e apostaría bastante a que se a folga fora de TV3 estarían todos os medios galegos contando a folga de TV3. Como exemplo do que pasa en TVG, dúas anécdotas recentes. Hai como un mes hubo unha folga de médicos en Cataluña e esa cobertura da folga de médicos en Cataluña mereceu un vídeo en TVG. Cando a folga de médicos se fai en Galicia merece unhas imaxes e unha declaración dun representante da Consellería de Sanidade. E unha cousa que é bastante máis grave, unha xornalista de TVG acude a unha gala contra o cancro e nesa gala contra o cancro di diante de Feijóo que ela vai de negro para defender a independencia dos medios públicos. Ábreselle un expediente a esa xornalista supostamente por ter utilizado medios da Televisión de Galicia, maquillouse ali, e castígaselle por decir diante do presidente que quere uns medios públicos independentes e de calidade. Dende logo non parece unha situación ideal para os medios públicos, pero tampouco para certos medios privados que están virando as costas as protestas do 80% dos traballadores da TVG e da Radio Galega, entre os que temos moitos compañeiros. Algúnha outra intervención? Falaba desde Núñez Feijóo, non? Que non, seguramente, a súa carreira política hubiera sido diferente sen o Prestige. Outro día entrevistábamos a Xosé Manuel Pereiro polo proxecto audiovisual, que é unha das patas do proxecto noso. El comentaba que moita da xente que veu aquí a traballar dende Madrid ascendeu na súa carreira política e poñía o exemplo paradigmático de unha persoa que veu como xornalista e que a día de hoxe vive na Zarzuela. Ou a Raíña. Sí. Parece que aquela historia de amor comezou aquí, non? Pero a miña pregunta é que de Rajoy rímonos moito, comentamos moito sempre dos hilillos de plastilina, pero sí que dá a sensación de que dentro do PP a súa xestión da catástrofe, que el chegou tempo despois, sustituindo un pouco como portavoz a de Mesa, que sí que saiu ben parado dentro do PP. Credes que eso aconteceu así? Sí, eu creo que provocou o que era, digamos, o goberno de Aznar e os principais dirixentes do PP español
feriunos, provocoulles feridas, pero non tumbou ninguén. Volvo ao que decía antes, realmente a única víctima política de verdade que houbo do Prestige foi Cuíña, que tiña moitas outras cousas, pero naquele asunto a súa responsabilidade del era tirando a cero. Aquel asunto das botas de auga era, como decía Precedo, foi unha gran hipocresía, porque durante anos sabíase, publicámoslo, que as empresas da familia de Cuíña estaban se enriquecendo a base de vender materiais para obras públicas e obras da Xunta. O PP sempre mirou para outro lado e aquelo que era unha cantidade moi pequena, que cos documentos que Cuíña mostrou parecía que efectivamente os vendera a precio de custe, pero, bueno, ainda sen entrar neso, foi a única víctima política. Sí, eu sempre pensei que, por exemplo, no caso de Rajoy, noutro país, o Prestige tería enterrado a súa carreira política. Pero aquí en España non... Bueno, todos sabemos que el ten unha gran capacidade de supervivencia, non? Depois, co tempo, ti decías antes, algúns acabaron mal. Eu, por exemplo, lembro a Matas aquí, acabou na cadea, non? Pero sí, o goberno central provocoulle feridas, pero non matou a ninguén. O que sí tamén, é o que decía Precedo, que eu creo que foi aí creando un caldo de cultivo e, efectivamente, o culmen de todo aquilo que foi a reacción ás mentiras do 11M, seguramente non terían sido posibles se a xente non tivera na memoria o que aconteceu co Prestige e depois ca guerra, co Jack, etc. etc. Houve aí un efecto de acumulación. Agora, estritamente a única víctima política foi Xosé Cuíña. Pois se non temos máis dúbidas, nin preguntas, nin intervencións, damos por rematada a mesa. Convidarvos a visitar a Expo no Palesco, aquí no Palesco, a exposición Máis Nunca Máis, que estará ata o 3 de marzo, e vémonos na próxima. Moitas grazas e boa noite.